Pois porque me gusta todo o tema deportivo e un pouco por concienciación ecolóxica. Pois xa debo levar, xa é o cuarto ano que estou facendo e a verdad que moi contento. É un pouco máis fácil do que parece, está fenomenal. Xa todo baixar, cando saímos ás 3:00 da tarde, pois é fantástico. Efectivamente, pois sí, subo en bici, aínda que con un pouco de axuda, porque é unha bici eléctrica, unha bici normal a que lle puse un kit eléctrico, porque, bueno, non penso a bici como a un deporte, sino como a un medio de transporte. Dache bastante alegría subir en bicicleta ao traballo, non ves co mesmo, quítache estrés, é bastante, dá felicidade, sí. Fai sol, hai parking de bicicletas, hai bicicletas, pero a maioría dos compañeiros usan o coche, así que animamos os compañeros e compañeras da Televisión de Galicia a que cambien o coche pola bici.